Bueno, hoxe estamos en Trasalba e estamos moi de celebración porque acabamos de vir dun acto en honra de Otero Pedrallo, que foi unha misa anual que esta fundación ten comprometida por manda testamentaria de Otero Pedrallo. E estou con dúas persoas moi importantes desta casa, que son os vicepresidentes da Fundación Otero Pedrallo, que son, respectivamente, o presidente da Fundación Penzol de Vigo, Manolo Puga Pereira, e o presidente da Editorial Galaxia de Vigo, que é Antón Vidal Andión. Non sei por que os dixen nesta orde, non sei me ven nin quen é o vicepresidente un, nin que é o vicepresidente dos, somos nós os vicepresidentes e somos, digamos que, as tres patas dun banco, que é un banco que xira ao redor de Otero Pedrallo. Hoxe presentamos e repartimos entre os veciños de Trasalba esta pequena publicación que contén tres testamentos de Otero Pedrallo. Un do ano 1935, outro do ano 1941 e outro do 1958. Ningún dos tres é o definitivo. O definitivo foi o que se leu tras a morte de Otero Pedrallo en 1976. Pero os tres son moi moi importantes porque dan boa conta de cal era a idea do Don Ramón ao longo do tempo. En 1935, cando o Seminario de Estudos Galego está plenamente vixente, Don Ramón, que sabe que vai morrer sen fillos, lega os seus bens, as súas propiedades, ao Seminario de Estudos Galegos. En 1948, que aínda non existían nin a Editorial Galaxia, nin a Fundación Penzol, Galaxia fundouse en 1950, Penzol no 63, Don Ramón di que os seus fondos, as súas pertenzas, os seus libros, irán a unha institución semellante ao Seminario de Estudos Galegos se esa institución existise. As súas palabras non son nada inocentes porque o que sí que existe xa é o Instituto de Estudos Padre Sarmiento que él non sinte como herdeiro do seminario. No seminario a lingua vehicular era o galego, no Instituto de Padre Sarmiento a lingua vehicular é o castelán. Que pasa no último testamento, no de 1958? Don Ramón xa é plenamente consciente de que hai unha institución que segue o ideario do Seminario de Estudos Galegos e a Editorial Galaxia, entón cédelle a súa casa, as súas propiedades, a algúns testamenteiros e dille, por manda testamentaria a Editorial Galaxia, que digamos que organice a fundación que hoxe estou aquí en esta tríada do banco representando a Fundación Otero Pedrallo. O último testamento, que non está en este caderno, xa vai máis alá, foi escrito nos anos 70, e entón Don Ramón é moi consciente xa de que existe a Fundación Penzol. Que fai Don Ramón? En esa fundación que se vai constituir tras o seu pasamento, xestionada por xente do Círculo Galaxia, el contempla explícitamente que todo o que son os seus libros, os seus fondos, pues, os seus documentos, os seus inéditos, todos deben ir custodiados á Fundación Penzol, fundada por outro galeguista, tamén sen fillos, que el en vida donou o seu legado, pois regamos que a todos os galegos e a todas as galegas que hoxe podemos ir libremente á Fundación Penzol e consultar calquera documento. Non sei se me quedo... Maravillosamente. Bueno, que significa para vos? Por exemplo, para Penzol, que significa isto? Bueno, me puxe unha satisfacción continuar avanzando coa manda de Don Ramón, indudablemente, para nos incluso de que fomos identificados como custodios de todo o seu fondo documental e bibliográfico, para nos é interesantísimo, e estamos cumprindo sempre que podemos co seu mandato de poñer a disposición de investigadores e estudos. E para a Galaxia? Ben, para a Galaxia, bueno, debemos pensar que Don Ramón é o primeiro presidente de Galaxia. E que a Galaxia se fixo a imaxen e semellanza do que podían facer naquel momento, non? Que era a reconstrucción político-cultural, porque Galaxia tamén lles permitía, algún deles mo expresou de viva voz, decir, bueno, se nos temos un instrumento mercantil, hasta nos podemos reunir e falar do que temos que falar sin grandes riscos políticos e, sobre todo, riscos policiais. E isto é así de escato. Así de claro. A partir do ano 43, cando eles empezan a reunirse e fundan, bueno, refundan pon en marcha de novo o Partido Galeguista na clandestinidade, a súa preocupación era, en aquel momento, funcionar como tal partido, na clandestinidade.
pero rápidamente se dan conta, yo creo que así tengo que empezar a saludar os que somos máis novos, que eles entenden que aquello, que a dictadura non iba a caer só despois da Segunda Guerra Mundial, nem moito menos, e así foi. E entón, como vos decía antes, era ter un instrumento para acubillarse. E don Ramón era moi consciente de que Galaxia tiña que, digamos, ser, digamos, a quen iba a recibir todo o seu legado, inda que acabamos de falar que o legado intelectual está en Penzol, pero sí, o legado material en Galaxia. E que, máis sobre todo, Galaxia representaba a ilazón, non só con nós, sino coa mocedade xa daquel tempo e da que viría no seu momento cando houbera unha restauración democrática, non? E iso foi Galaxia ata agora, non? E sigue sendo representando esos principios fundacionais, non? E como principio fundacional, o primeiro don Ramón, que foi elixido por eles na Asamblea Fundacional do ano 50 en Santiago, foi elixido presidente, e foi presidente durante toda a súa vida, de Galaxia. Somos os herdeiros dunha familia ben a vida, maravilloso. Igualmente seguimos, somos guiadiños, levámonos moi ben nos entre nós, porque nos ven de familia, non de familia de sangue, pero si de familia. Dentro da diversidade, que ademais era a súa preocupación. Sí, aparte diversidade per unión. Aí está. É unha familia que se basea na gratuidade, sí, como todas as familias que están. E a naide se cree, ni naide a veces acredita, que ninguén de nós come un can, sino todo o contrario. Gastos de desplazamento. Galaxia nunca repartiu beneficios, porque Galaxia non era, na súa idea, como vos decía antes, era unha mercantil por necesidade, pero Galaxia típica, era algo máis que todo eso, non? E así continuamos. Pois, vale. Parabéns as tres familias. Muchas gracias. Gracias. Bueno, baixaba.